Esa, a beija dos pobres. Ese é o banquinte, agora é o banquinte. Ali, toda a vida, esa playa nadie lle puxo banquinte, puxo yo a moucheira. Entrevistaches a moucheira, esa sí carallo, esa sí que sabe falar, esa sabe falar mellor que a min. Xa te digo eu que sí. Ese é o banquinte, que lle dixían os fillos, mamá, queremos para salir. Esperade meus fillos, que vou ao banquinte xa veña ahora. Collía a rodar, marchaba para a ribeira, pero a raubare, que era en veda. E viña co didito iban co rodar, que túa nai foi moito eu do rodar pouco, eu non pouco sabía de rodar. Eu teño españado como a calquera delas, a gancha nunca se me dou. Pero co lejón teño españado como a principal, e teño apañado 30 kilos de meixas. E a viña, ala, ide ao cine, ala, tomade. Xa viño do banquinte, xa teño cartos. Ese é o banquinte, foi toda a vida e agora. Ese non hai bancos en Pontevedra nin en ningún lugar que dea tanto como iso. Claro que era. Ainda viñan aquí a buscar cría para levar. Este era o banquinte, foi e será toda a vida, o banquinte. Bueno, hombre, fastidiou-na toda. E agora que non fastidia todo o que traen de Marengue, xa chega toda a posta. Ti xa miras que iso todo era playa, todo era mar. E agora que? A chica non é chica que ainda han de chegar por riba de nós. Está non a chicar de todo. Ainda non sei como tanto cría a nosa playa, porque a playa quere corrientes, e quere salida e entradas. E cada vez ten menos, porque cando salían eses boquetes hasta a banda de aquí, por debaixo da avenida, naqueles boquetes pañábamos a meixas calladas, hasta españábamos nos boquetes a virar as pedras, facíamos que andamos ao Mixilón, uns contrametros en riba a mirar para nós, e nós como que andábamos ao Mixilón e andábamos, collíamos a meixa nas pedras, da que entraba e salía, que levaba ao mar, o mar leva e trai, e a meixa anda moito. Que agora veñen as biólogas, veñen as... A quen lle van a aprender esas biólogas? Saberán moito de estudios, pero de traballalas non. Ándame. A meixa, se foran listas calquera que estea, que sea, e que teña 2 dedos de frente, a meixa a pasala pola peneira, xa a matas, porque lle rompe a membra da meixa. E despois tirala ao mar a enterrar, como la teñen peneirada, despois tirala ao mar, e morre. Morre, ten que morrer, porque a meixa quere ser pañada e botala cando nós facíamos viveiros, que ao mellor íamos coa meixiña e non la compraban, ou pagaban non moi barata e non vendíamos, facíamos nós viveiros. Con pedriñas marcábamos, tú anai o dele, o meu, outra, pero iba a meixiña enteiriña, esa niña sin peneirar, e cavábamos a terriña, sementábámola, e ainda lle botábamos unha pouquiña area por riba para que enterrara. Que non é chegar aí á playa de peneirar a meixa e tirala, esa morre.